camiño de Isla Catalina con Get Your Guide Tours. Facemos a parada no mismo sitio de onte volvendo de Isla Saona, así para comprar algunhas cousas, solo que ahora pola mañán en vez de ser o atardecer, porque aquí paramos ao atardecer. Mira os autobuses, algúns son... ¡Ai, que susto! Chulísimos que as súas cortinas, que me encantan. Os camións tamén me chaman moito a atención. Bombazo navideño, claro, que son navidades aquí. Decembro son navidades, pero claro, 28 grados. Acostumbración enseguida, Havana Convention Center.